Bueno, boa tarde, non sei se me escoito. Sí? Bueno, vou ser moi breve. Hoxe presentamos a ditadura portuguesa contra Castelao, un libro de Antón, filólogo para a Universidade da Coruña, amigo personal tamén, e tamén amigo desta casa cando pode, que é pouco, porque hai son muitos que non reside aquí na Coruña, e, bueno, recentemente, pues, como está en un libro que se presenta a súa tese doctoral. Eu creo que un libro interesante, que me día e Antón fora moi baixo. É un libro que é interesante, que creo que conta moi ben unha forma distinta de achegarse a Castelao, xusto neste ano Castelao que agora remata. Non é un libro que fale únicamente del, pero sí das repercusións da súa obra no marco da ditadura en Portugal. Entón, que máis pouco podo dicir, que tedes ali o libro da venda, que ten ali mitos que me obligaron a facermos propaganda disto, que é un facsímil que repartimos do Manifesto Nacionalista de Lugo, que cumple, se non me equivoco, 107 anos esta semana. Nada máis, vai non presentar SES, que aparte de amiga do autor tamén, pois ten que ver a súa faceta artística, porque este libro fora tamén como a parte musical que rodeou a obra de Salvar, que foi que en Portugal, pues tamén foi o obxecto da atención. Son os con eles que contaron a historia. Bueno, una buena tarde, no sé si se me oye. Ah, no, ahora sí. ¿Sí? ¿No? ¿No? ¿Sí? ¿Hoy? No se escoita. ¿Queréis? ¿Pero hoy se ve? Agora. Sí, ahora sí, porque me reí. Exactamente, sí, porque ti non necesitas micro. Imos agora, ven agora un técnico a ver se funciona. Claro, a producción de... Se funciona, ponemos medios sobre todo. Bueno, boa tarde, para min é unha honra estar aquí, unha honra e non é moito pudor tamén, porque non estou fora do meu medio. Quero agradecer a Antón o seu convite, para mí é unha ousadía que me convides a mí, moitas gracias. O primeiro que quero dicir é que, bueno, o libro, que non sei se alguén o leu, se non o leu, espero que merquedes todos e o leades hoxe ou mañán, porque ademais estou seguro que ides ler dunha sentada. Ademais de traer ao século XXI unha historia que considero que xa deberíamos coñecer, este noso país, na fase de mellor saúde, deberíamos coñecer, porque os integrantes da historia, as personaxes da historia son máis que importantes, ademais de Castelao, Luis Seoane, Isaac Díaz Pardo, Alonso Montero, por aí hai até espías nazis metidas, pero por desgracia non o coñecemos, porque como ben di Antón ao final do libro, que unha frase que me parece moi boa para comezar, remata o libro dicindo: as fronteiras afastan, pois tal é o seu cometido, e as poucas historias que nos unen deben ser recuperadas e recoñecidas. E por iso estamos aquí, para recuperar e recoñecer. O que máis destacaría deste ensaio, eu como lectora de ensaio habitual, decía Nietzsche que hai xente que enturbia as augas para que parezan profundas. Considero que nun ensaísta a maior virtude é presentar a profundidade e a complexidade dunha historia ou dunha teoría dun modo asequible. Si isto foi importante sempre, creo que no momento actual de cooperación cultural que vivimos, volvese prácticamente imprescindible. É dicir, levar a xente as cousas dun modo dinámico, dun modo amable, dun modo non complacente, pero si agradável, sin perder
pinga de rigor, e iso é o que caracteriza a este ensaio, que é un ensaio moi asequible, pero tremendamente rigoroso, cunha cantidade de estudio detrás que é obvio e evidente cando comezas xa as primeiras páxinas. E falando con eu que son moi pouco amiga deste de ler aí, de soltar, a mí non me gusta falar, xa sabe todo mundo. Non, gusta falar, efectivamente falar, pero non extenderme aí, non poñerme a ler e dicemos, bueno, que podemos facer para que a xente estexa connosco media hora ou 40 minutos, pero disfrute dese dinamismo que el puxo aquí neste libro, non? E disfrute dun momento agradable tamén falando. E depois vamos a facer o exercer de case de entrevistadora por primeira vez, se hai algún ojeador de la TVG, e vamos a fazer un percorrido por esta historia desde ese punto de vista, no que eu intentaré un pouco facer que ele nos conte de que vai o libro. E vamos a empezar obviamente polo contexto histórico, polo contexto histórico, e bueno, vou dicir unha cousa, que Antón Alves de ser o meu amigo, estamos aquí moitos amigos, pero falta un dos nosos amigos, que é Afonso Méndez Souto, e que estaría aquí con toda a seguranza, que foi unha persoa dunha intelixencia e dunha coherencia e dun compromiso valiosísimo, e para o que vou pedir un aplauso, sí. E con Afonso, ademais de maravillosamente inteligente, era maravillosamente divertido, como todas as persoas inteligentes. Vamos a empezar esta entrevista, que che parece? Vamos. O contexto histórico da novela, deste ensaio, é tamén moi ameno, non? E a mí un concepto que me pareceu tremendamente interesante, que é o concepto de un escritor portugués que se chama Rui Viviano, un historiador, perdón, se non me esquezo, e é o concepto dos longos anos 60. Pois, sí, escoltesme por aquí? Sí. Mais ou menos. Mellor así ou... Primeira vez que uso o micro. Vale, pois, efectivamente, isto é unha historia, se vedes a contraportada, entendendo que mellor hai xente aquí que non abriu aínda o libro. Esta é unha historia dun espectáculo teatral chamado Castelao e súa época, que se ia levar adiante en Coimbra en 1969 e que é censurado pola PIDE, pola Policía, polos servizos de censura do Estado Novo Portugués, e que despois é prohibido, o director expulsado, que se perde nas escuridades da historia posterior. E é moi interesante o contexto, porque isto sucede en 1969. Rui Viviano, que é un historiador, foi profesor meu en Coimbra, un historiador portugués que ten un libro magnífico sobre a historia da xuventude durante ese ano, fala dos longos anos 60, que collerían un pouquiño antes, de 1960, e perdurarían até o 70 e algo. É unha etapa moi interesante, porque é unha etapa na que se produce un cambio social na estructura, e é que a xuventude, sobre todo a partir do baby boom, os baby boomers, norteamericanos, a xuventude toma consciencia de si propia, da cantidade de persoas que son, e iso tamén é aproveitado polo mercado, para dar uns produtos e crear un grupo social diferencial, pero que é autoconsciente, que ten os seus propios problemas, que ten as súas propias vicisitudes, e sobre todo, que non está de acordo, un mundo que construen as xeracións que serían a Segunda Guerra Mundial. Entón, son uns anos, pensamos no famoso maio de 68, pero tamén Compostela 67, Coimbra 69, pero ademais hai outras multitudes de pequenas manifestacións estudantis e universitarias por todo o mundo. Falo de memoria agora, porque non é moi terrible, pero hai un historiador norteamericano que creo que fala que nese período de 68, 67 a 70 e poucos, hai máis de 200 pequenos focos en todo o mundo. E lembrade que o mundo naquele momento estaba en dous grandes blocos, en ambos blocos,
revoltas estudantis por todo ese mundo. A eses anos 60, aparte do fascismo, aparte da guerra de Vietnam, aparte, bueno, é unha época moi convulsa en case todo o mundo, porque temos Portugal. E dis aquí, este clima unido do feito de que a universidade estaba frecuentada por un maior número de alumnos con orixe social modesta e que tamén aumentara o número de mulleres fai que o Estado non comece a prestar especial atención ás facultades. En Portugal, seguindo a estela global, en que dun xeito máis serodio e lento, abríase o paso á idea da caracterización do estudiante como un mozo traballador intelectual, modificando a imaxe tradicional do estudante como alguén situado fora da sociedade e sen preocupacións, que vive case de xeito parasitario, reclinado nunha confortable vida de praceres e ocupacións agradables en contraposición aos traballadores. Que papel leva a cabo dentro do Estado Novo da Universidade de Coimbra este novo perfil de estudante? Vale, dentro de Portugal, a Universidade de Coimbra é a universidade por excelencia, as máis antigas do mundo, sempre ten esa pequena liorta con Salamanca, que non ten esa polémica, pero Coimbra era unha universidade, como eran as universidades antes, que era unha fábrica de élites. Isto é, as élites levaban os seus fillos á universidade, os fillos dos abogados formábanse abogados e traballaban de abogados, os fillos dos médicos, os fillos, etc. Sempre homes, claro. Universidades eran evidentemente masculinas, a súa totalidade de casa, con unha pequena excepción, era unha vida, esta idea que temos da universidade, casi goleamos, non? Bohemia, non ian ser bohemios, tiñan a vida resolta. Bohemia, andar fora dos problemas do mundo, que non teñen que ver con eles, eles querían mulleres, eles querían fado, eles querían viño, e despois, cando acabase a carreira, nos anos que fose, porque nos pasaban 10, 15, 20 anos facendo a carreira, despois xa collían. Eso non cambiou. Bueno, agora, Bologna, acaba na súa posición social que xa lle era, xa estaba destinada para o seu ver. Que pasa? Que ao longo dos anos 60 tamén, ao aumento de poboación, as camadas populares entran na universidade, máis mulleres entran na universidade, non tantas como agora, pero había máis presencia femenina na universidade, e comeza a haber un cambio. Tamén temos aí o maio de 68, temos todas estas cuestións xerais, que os estudantes universitarios pasan a ser clase intelectual, non? Ou rapaces que traballan pensando, que se confrontan coa sociedade que teñen, que non lles gusta, e que presentan alternativas. E iso é o que acontece en Coimbra. E neste contexto, entra neste contexto de novo axente intelectual e ademais de intelectual insurxente, disidente e molesto, chega a Coimbra e Ricard Salvat é un dos directores de teatro máis importantes non só de Cataluña, senón do panorama ibérico do século XX, non? E Ricard Salvat caracterízase pola busca dun camiño propio cara ao teatro épico. Claro, eu que creo que, como a maioría de vos, agora igual resulta que levantades a vai todos os inmensos lectores de teatro, cousa que eu xa vos digo que non me creo. Aquí todos lemos moita máis narrativa e poesía e ensaio que teatro, ou non? Sí, non? Pois entón eu vou vos facer o favor de ser a que levanta a man e di que é o teatro épico? Porque podes dicir, non, teatro épico e todos, pero non sabedes, a maioría de vos non o sabedes que é o teatro épico. Non, aquí falase, perdón, de tres conceptos e así xa, o sea, que o teatro épico fronte ao teatro burgués, que é o teatro tradicional daquele momento, e tamén de teatro documental. Se nos podes aclarar eses tres conceptos de teatro épico, teatro documental e teatro burgués. Vale. Empezo antes por Salvat. Salvat é unha figura fascinante. É un profesor universitario, é un hombre de teatro, será traduccións, ensaio, dirixiu espectáculos, etc. Deu cursos de teatro. E Salvat era un home ambicioso. Como artista, el quería convertirse, isto é nada, nun dos directores de referencia do panorama mundial. E sabía que só podía facer iso a través da súa propia linguaxe. Salvat analizaba o teatro que había na España a segunda metade do século XX
E non lle gustaba, claro, entendía que ese teatro non funcionaba, era o que ele definía como teatro burgués, teatro de elementos, sen contidos, sen calidade. Non íamos entrar aquí a falar sobre que é o panorama teatral español despois da Guerra Civil, pero as principais figuras interesantes, digamos que desapareceron despois da Guerra Civil, algúns literalmente. Por lo tanto, Salvat entra en contacto coas teses de Bertolt Brecht. Bertolt Brecht é unha das figuras teatrais máis importantes do século XX. Autor alemán, de ideoloxía comunista, interesantísimo. El crea un tipo de teatro propio, un pouco tamén como o tema de Salvat. Este teatro non funciona, hai que facer outro. A ese teatro, Brecht e outro autor que se chama Piscator tamén, nomean como teatro épico. Que faría o teatro épico? O teatro épico é un tipo de arte que non apela ao sentimento, que apela á razón. Explícome. Ele falaba da empatía. Nos vemos unha película, é moi normal que se estamos vendo un crime, un atraco, e a película está rodada desde o ponto de vista do policía, pois nós internamente queremos que gane o protagonista, que apague os ladróns. Pero se a película está contada desde o ponto de vista dos ladróns, o que queremos é que escape, iso é normal. Ese ponto de vista, Brecht dicía que era estéril, porque ao final nós estamos vendo unha traxedia, sufrimos moitísimo co protagonista, coa protagonista, pero ao final resolvese todo e nos quedamos ben, quedamos tranquilos, vamos para casa tranquilos, relaxados, contentos. E Brecht, o comunista, non quería que a xente fose para casa contento. Sobre todo cando os problemas que ele mostraba eran sociais. Nese sentido, Brecht o que fai é unha serie de técnicas, o que presenta é unha serie de liñas que chama teatro épico, coas que facer outro tipo de teatro. Un teatro que chame a xente a pensar. E unha das cousas é o distanciamento. Por exemplo, Brecht cortaba moito a intriga. Antes de que empezase a escena, aparecía unha persoa falando, ou aparecía un cartel que di escena 5, onde o protagonista é perseguido pola policía, pero ao final salvas. Entón ti xa sabes o que vai a pasar, por tanto tes unha distancia e non empatizas, non entras aí. Salvat entende que ele ten que facer un camiño propio, un camiño catalán, ele era catalán, que tiña que facer un camiño propio a ese teatro épico. Tamén moi na onda do que sería o catalanismo cultural deses anos. E para iso utiliza unha técnica que tamén usaba Brecht, que é o teatro documental, que aparece en Castela de súa época, que é meter documentos reais dentro da peza de teatro. Non é, vou inventar unha idea, non é esta familia pasa fame. É que, mentres estamos contando na escena que esta familia pasa fame, sacan unha proxección cos prezos da pataca neses anos e despois o mellor sacan unha proxección cos prezos dos beneficios da industria da pataca neses anos e como está estructurado, para que a xente pois teña esa información. Salvat en Castela de súa época saca estatísticas, saca ensaios, sacará de todo, traballando ese teatro pois documental, que era moi coñecido, ese teatro épico, pero moi pouco practicado, sobre todo practicado correctamente, con consciencia. Nesta liña... Se algún momento non responda algo, ti fala. No, por Deus. Eu son a que está intentando exercer tistas maravilloso, como sempre. Entón, claro, nesta liña da que falas, Salvat ten a idea de que cada tempo ten o seu teatro, non? Falas disto de que cada tempo, de que a toda época lle corresponde un teatro específico e el designa o realismo épico como o teatro deste momento. E considera que o teatro é un vehículo de formación cultural e que a idea de facer ben como oposición ao triunfo fácil e a procura do efectismo no público. Efectivamente, Lorca tamén dicía que cada país ten un teatro que se merece. Neste caso, Salvat, aparte de ser un director, é un profesor. Salvat é contratado polo CITAC, expliquei antes, tampouco imos entrar a desentrañar todo o libro, pero o CITAC é o grupo de teatro universitario de Coimbra que contrata a Salvat, e contrata para dar clase,
un curso de teatro, e escribiu teatro, e para dirixir 2 espectáculos. E Salvat funciona moi ben con rapaces, primeiro, porque é un profesor ten ese xeito, e despois porque non só montan espectáculos, fórmalos. E entón eles descubren un mundo, unha ética, unha maneira de traballar diferente a que tiñan. Salvat a cuestión de facer ben, en vez de o triunfo fácil, o espectáculo, o vedetismo. Bueno, temos este teatro así nos palcos en moitísimas ocasións. E entón Salvat traballa esa cuestión co grupo que la apoia, claro. Claro, que é de un teatro abertamente e explícitamente político, non? A novidade de Brecht en Portugal é verdadeiramente curiosa, non? É super curioso pensar que como Bertolt Brecht nunca fora interpretado, nunca fora significado en Portugal, pero é así, é dicir, este é o primeiro intento de escenificación de Brecht en Portugal, non? O primeiro intento serio? Sí, non, pero o primeiro intento en serio, porque Bertolt Brecht é un autor super famoso en Europa, pero moi pouco coñecido, non sei se se entende, e sobre todo moi pouco practicado. A xente sabe que Brecht é importante, pero nunca o leva a escénica, non se leva a escena como se ten que levar. Conto no libro o caso máis famoso anterior, que é unha compañía brasileira, María de la Costa, que representou Brecht en Lisboa de unha maneira completamente teatro burgués, vale? Pero ainda así era tan polémico representar Brecht que foron os da mocidade portuguesa, que eran grupos afectos ao réxime, a reventarlles o espectáculo. Mais adiante, poucas veces se puido facer Brecht, porque a censura sempre prohibía, pero os rapaces do CITAC conseguiron enganar ao reitor da universidade, cando lle presentaron un proxecto para facer nunha gala uns fragmentos de Brecht, dicíndolle que era un clásico. O Brecht é un clásico, ademais xa está morto. E o autor debeu pensar que era un home do século XVIII, vale, perfecto, así non, houve polémica, porque presentasen a Brecht, e houve moitísima expectación porque a xente quedou moi impactada. E cando digo a xente non falo sobre público, nos temos o único texto crítico artístico sobre a peza que é o que fixo o policía que está dentro do público, que fixo un informe, e é a única persoa que reflexiona artísticamente sobre a peza, e o tipo flipa magistralmente encenado, non sei canto, por lo tanto os pensores tontos tampouco deberían ser. E o público queda sorprendidísimo con aquela representación, o que tamén crea moita expectación o que sería o segundo espectáculo de Bertolt Brecht, que é o que temos aquí, o Castelao de súa época, que sería o gran espectáculo de final de curso. Pero até un ponto a mí, polo menos, non me resulta especialmente curioso que Brecht se escenifique nin en Portugal, nin en ningún outro país de Europa, nin do mundo, pero Castelao sí. Como chega Salvat a interesarse por Castelao? Vale. Salvat, como dixen antes, é catalán e ten unha anécdota que conta nunha entrevista nunha teatro, que hai un momento no que ele é convidado polo sindicato único a facer sindicato de estudantes, a facer unhas xornadas e hai un momento no que ele vai ao bar con café a tomar algo e ali atopa unha pequena estatuiña rara, como medio revirada, unha figura que ele non coñece, e pregunta ao fulano do bar: mire, esa estatua de que es? E o fulano do bar, auténticamente, nada, eso non é nada, déjalo estar. E cando volve xa non está. Entón volve con unha persoa que fala con fulano do bar e así descubre a figura de Castelao. Claro, que unha figura, como xa sabemos, connotable, na época. Aparte diso, Ricard Salvat despois, interesándose pola figura, descobre os vellos non deben de enamorarse. Que lle parece, ten dito en algunhas entrevistas, que se houvese un repertorio de teatro ibérico, os vellos terían que estar, pola súa calidade. A primeira idea de Salvat é facer os vellos en Portugal. O que pasa é que nunha viaxe que fai a
a Lugo e despois a Vigo para informarse, para empaparse na galeguidade como un par de estudantes do CITAC, empeza a surdir outra idea na súa cabeza, que é facer un espectáculo de teatro épico que, tomando como excusa a figura de Castelao, o que fixese é unha reflexión sobre a historia de Occidente nos primeiros 50 anos. Vale? Collendo a idea de Castelao nace no 88, no 50, se non me engano, pois collendo eses marcos, ir contando como cambiou Europa, como foron as diferentes correntes artísticas, etcétera, a partir desa idea, que é o que desenvolve Castelao e a súa época. Sí, pero resulta que ese primeiro impacto que produce Castelao en Salvat despois convírtese un pouco en algo agridoce, non? Porque resulta que o que nun primeiro momento é unha admiración e unha paixón pola figura e unha curiosidade pola figura enorme, de súpeto Salvat desilusionase, decepcionase con Castelao. Sí, non sei se é só Salvat, non comentei isto, mas paralelamente a toda esta historia que estamos aquí relatando, case nada, desenvolvese a crise académica de 1969, que é unha etapa moi famosa na dictadura portuguesa, do Estado Novo. O Estado Novo Portugal era un sitio onde non pasaba nada. O Estado Novo foi longo, Oliveira Salazar mantivo o país como el dixo no discurso, orgullosamente só, é dicir, apartado de Europa, apartado de todo, e nunca pasaba nada en Portugal. Unha das primeiras reaccións contra o réxime que hai é a crise académica de 1969, que acontece paralelamente a montaxe de Castelao e a súa época. Isto é, o clima estaba quedado. Despois, o CITAC contrata Salvat por algo, porque queren facer un teatro interventivo, político. Entón, a través da figura de Alonso Montero, que é amigo de Salvat, con que mantenen unha conversa, eles reciben unha idea de Salvat moi marxista. Unha idea de Castelao. Perdón, de Salvat, de Castelao. Sí. Unha idea de Castelao moi marxista. E cando empezan a ler os textos de Castelao, descobren que Castelao non era un Che Guevara. Entón, claro, empezan a ver que Castelao tiña amizade ou tiña veneración por Teixeira de Pascoais. Empezan a ver que os amigos portugueses de Castelao eran persoas conservadoras, porque tamén hai que entender, porque Irmandades da Fala, xeración nós, atirábanse os brazos dos portugueses que recoñecesen a Galicia, non? E algúns deles eran conservadores. E entón empezaron a ver que nese momento Castelao mellor non era a figura revolucionaria anos 60 que eles estaban buscando, e empezan as dúbidas. Felizmente, entre as alternativas que tiñan, eles deciden non, seguir con Castelao, facer este espectáculo de Castelao e a súa época, este percurso politizado, con unha ideoloxía de carácter esquerdista, este percurso pola primeira metade do século XX, e levar un pouco o seu reto. É dicir, instrumentalizalo un pouco voluntariamente, conscientemente. Conscientemente, como calquera texto, efectivamente. E ben, unha vez decidido isto, se eles deciden representar Castelao e a súa época, e aquí entra en escena dos chavales que tampouco teñen demasiada importancia, e vamos a facer a escenografía, a quen chamamos? A uns que están empezando aí que se chaman Luis Seoane e Isaac Díaz Pardo. Efectivamente, Alonso Montero pon en contacto a Seoane e a Díaz Pardo, pero que non hai que explicar a importancia destas figuras, outro menos na Coruña, para que se encarguen da plástica da obra. Seoane fai un cartel, Seoane fai os decorados da peza, fai o diseño dos figurinos, fan máscaras para a peza. Entón, claro,
estamos falando de unha peza que non é só moi simbólica pola historia fermosa que conta e pola historia, polo contexto fermoso no que se desenvolve, sino que ademais tiña unha calidade artística elevadísima. Non é só o caso de Díaz Pardo e Seoane. Alonso Montero axuda dando un contexto, dando unha conferencia ali en Coimbra, porque a música está feita por Xosé Niza. Xosé Niza, mellor, non é coñecido por nós, pero é unha figura importantísima na música portuguesa. Xosé Niza, todos sabemos que o 25 de abril comeza ao son do Grande La Vila Morena. Se ben, non é certo. A primeira música que poñen na radio, que é Alerta, e depois do Adeus, composto por Xosé Niza. Só despois, co Grande La Vila Morena, que obviamente o seu sitio, o seu lugar simbólico na historia xa é un himno supranacional, só a partir do Grande La Vila Morena é que sai os tanques arrugas, non? Pero a primeira sella era e despois do Adeus, do Xosé Niza. E que ademais as músicas de Xosé Niza Xosé Niza, que ademais é colaborador con Cega Afonso. Sí, é o que quería comentar agora. Xosé Niza compuxo para esta peza, e todo o que conta é verdade, non pensáis que estou inventando, xuramos que é verdade por moi fantástico que parece. Para esta peza, colle un texto de Rosalía de Castro, este parte a que le parte e todos se van, un fragmento de Pra Habana, e Xosé Niza fai unha composición, unha música. Se calquera de nós vai hoxe a Coimbra a asistir a un espectáculo chamado Fado de Coimbra, esa canción está no repertorio. E a partir desta peza de teatro. Por que? Moi rapidamente estou me saindo despois volvo. Por que? Porque os rapaces saían dos ensaios, ían aos sitios onde tomaban as cervexas todos xuntos, cantaban as cancións dos ensaios, e esas cancións prenderon entre o estudantado. Tanto que hai un momento no que hai unha manifestación de estudantes en Coimbra para protestar pola expulsión dos líderes do movimento estudantil, que esa manifestación vai cantando, versionando un poema de Rosalía de Castro polas rúas da cidade. E todo a partir desta peza, que é como se espalla. E ademais da música de Xosé Niza e das colaboracións de Luis Seoane e de Isaac Díaz Pardo, a música bailase neste espectáculo e entra en escena a figura de Marina Norell. Quen é Marina Norell? Marina Norell chega de Barcelona, é unha coreógrafa que xa traballara con Ricard Salvat, e os rapaces xa son persoas que eran rapaces en 1969. Cando falei con eles describían unha muller moi elegante, con abrigos de visón, etc. Pero resulta que Marina Norell, que é un nome, ni máis ni menos que podría quedar aí, a partir da desclasificación duns documentos dos servizos secretos británicos do MI5, descubrimos que Marina Norell, que é unha rusa, que traballou como espía para os nazis en Noruega. Unha vez pasado todo ese percurso, é unha historia de novela, unha vez pasado todo ese percurso, supoñemos que afastándoa, refúxiase na España de Franco, en Barcelona, abre unha escola de danza, acaba na modelo, acaba na prisión por un crime pasional, e despois sai e sigue colaborando en teatro. E esa muller que os rapaces, os integrantes do CITAR, coñecen, esa muller xa maior, elegante e tal, ex-espía nazi, a que lles fai todas as coreografías para as pezas da obra. E nesta representación, ou a través desta representación, Salvat fai unha tentativa de diálogo ibérico en igualdade, non? E partindo da premisa de ofrecer outra visión da lusofonía na que os galegos somos agentes activos. Efectivamente. Salvat, cando monta o seu texto de teatro, o que pretende facer, a parte de levar, que eu dixen antes, un recurso pola historia do século XX, o que ele pretende facer pola práctica é un diálogo cultural ibérico.
porque o texto está montado en base a pequenos fragmentos textuais das literaturas galega, da literatura castelá, da literatura catalá, da literatura portuguesa, tamén literatura francesa, e é moi interesante porque o que está facendo é artellar un diálogo en igualdade entre as diferentes culturas que conformarían este sería este chamado espazo ibérico. É interesante para mí tamén en relación á lusofonía, polo que dixen antes, nós temos unha percepción a veces da lusofonía e da nosa relación como cultura coa lusofonía lixeiramente como que saímos a deber sempre. É dicir, nós nutrímonos da lusofonía, pero que aquí temos un exemplo no que aportamos a lusofonía. E volvo de antes, vimos a Coimbra e de repente hai un texto de Rosalía de Castro que nos aportamos á cultura portuguesa, que nos aportamos á cultura estudantil de Coimbra. Teño a sensación de que agora é o único momento que se me escoita, non? Co micro, ou antes podía escoitar. Pero estás máis perto agora. É por iso, polo que se te escoita mellor. E neste sentido, gustaría a mí unha cousa que me parece impresionante disto, que para ti tuvo que ser incrível estudiar isto, porque prácticamente está todo perdido, pero para construir este texto dramático fan falta máis de 140, o sea, divides en 142 documentos, non? E fálanos desto, porque nós, ou eu polo menos, desde a miña ignorancia total, non? Sempre temos esa idea como do texto dramático como algo como isto, non? Pois temos aquí e aquí está, non? E hai aquí os nomes das personaxes, unhas anotacións e pouco máis, pero dista moito de ser o caso desta obra. Claro, neste caso, o que fai Salvat, que dixen antes, diálogo ibérico, entón, son máis de 140 mini textos de diferentes procedencias, de diferentes culturas, de diferentes formatos, porque, como dixen antes, hai estatísticas, hai poemas, hai teatro, hai ensaio, hai efemérides, hai un montón de cousas que el vai metendo ali, que están todas, que a mí me chegan todas traducidas ao portugués, ese nome. Isto é que o proceso para mí foi divertido, foi unha especie de quebracabezas filolóxico, porque eu tiña 140 textos que non eran originais, algúns sí, os portugueses obviamente non estaban traducidos, pero o resto estaban traducidos por estudantes ao portugués e non estaban identificados. Entón, como peza teatral, como texto dramático, é tremendamente especial, porque non costuman así por ser os textos dramáticos. E como exercicio filolóxico que tiven que facer, pois tamén unha cousa tremenda de estar lendo textos e dicir, bueno, teño unha idea disto, pero isto cheira a Manuel María. E efectivamente, era o auto do labrego. E aproveito aquí tamén para dicir, porque a pesar de que iso foi feito hai moito tempo, eu utilicei inteligencia artificial para facerlo. A inteligencia artificial de Luciano Rodríguez, entre o público. Porque, claro, cando faltaban algúns textos, por localizar, lembro que fun a Luciano, que é o director de tese e amigo, e dediqueime a lerlle os textos. E el, sentado nos seus despachos, coitado e dicía, Joan Magalhães, non sei que os Miguel Hernández, non puderon ser todos, deben de quedar uns 4 ou 5 que entendemos que poden ser do propio Salvat e que non temos identificado para nada, pero bueno, tamén non me enrollo tanto. Tamén esta idea de que é un texto dramático especial, é unha peza moi longa, era un espectáculo que estaba pensado para máis de 2 horas e media de duración. Claro, evidentemente, dentro desa concepción do teatro épico, entendo eu que o máis importante para Salvat e para os seus alumnos que o elixen e que acaban posicionándose abertamente a favor da elección de Castelao, incluso con esas dúbidas, non? Os temas transversais son os máis importantes, quer dizer, a historia acaba sendo casi secundaria, non? O que importan son determinadas cuestións que non son máis ni menos que posicións éticas, non? E cales son? Para eles Castelao é un pretexto, de acordo? Para falar dos temas que queren falar. E cales son os temas que van debullando? Bueno, pois eles falan das injustizas sociais,
eles fan unha defensa da periferia contra do centralismo, eles critican a Igrexa, critican os poderosos e, sobre todo, que foi unha das cousas que máis molestou o réxime, é unha peza marcadamente antibelicista. Nese momento, Portugal estaba inmenso nunha guerra colonial, que realmente eran varias guerras coloniais, e era un gran problema para o país e, sobre todo, para os estudantes. Os estudantes acababan a carreira, tiñan que incorporarse á guerra de África, onde podrían volver. Agora entendemos por que ese texto de Rosalía, que falei antes, este vais e que le vais e todos se van, tocaba directamente a esa comunidade estudantil. Igualmente en Castelao tamén, non? Porque as dificultades da vida dos labregos, non? O impacto do centralismo nas comunidades rurais, supoño que estes eran cuestións que incluso para o Mato Grosso eran facilmente identificables. Quer dizer, todo iso que está en Castelao está na sociedade portuguesa. Claro, o caciquismo. Adícanlle moito da peza a falar do caciquismo, e eles eran obviamente conscientes disso. Ou o poder da Igrexa, eles obviamente estaban escoitando a Castelao, estaban escoitando a Rosalía de Castro, estaban escoitando a Lamas Carvajal, non? Co catecismo do labrego, pero que se estaban vendo a sí mesmos. Entón, crítica ao capitalismo, crítica ao totalitarismo, ao caciquismo, defensa das poboacións rurais e a valorización da periferia, denuncia das descaradas asimetrías sociais, que aquí, obviamente, entra en xogo a censura. Efectivamente, no espectáculo anterior que fixeron sobre Brecht, eles burlan a censura, non mandan os textos a censura, pero claro, para facer o grande espectáculo do final de curso, que ademais ia participar no ciclo de teatro que organizaba o CITAC, eles teñen que mandar o texto a censura. A censura recibe o texto, avalía o texto e devolve dicindo Unha cousa, perdón que te interrompa, que tamén é unha cousa que me interesou moitísimo, de verdade que eu li un libro en unha sentada, de verdade, e estou segura de que vos oídes ler dunha sentada, en serio. De feito, ainda que el queira, é unha cousa así que vou dicir eu aquí. Hai cosas que aquí non se van desvelar. Quen queira sabelo, que lea o libro. Non decimos de que vai e tal eso, pero hai que ler o libro. Non vas a decir que pasou, porque aquí resulta que hai uns actores interesantísimos con espía nazi, crime pasional. Que máis queredes? Que máis queredes? Que non se pode pedir máis. Nun mes, este tipo chega e nun mes lárgano do país, quitanlle o chollo. Hostia, tío, isto ríe de ti de todo bestseller, ríe de ti de calquera bestseller. Pero eso non volvimos contar, eu non te lo vou contar, e ti tampouco, non te deixo. Que o lea. E unha cousa super interesante, non? A parte da historia concreta, eu aprendí un montón, de verdade, eu tencho que dar as gracias de verdade, porque aprendí moitísimo, e ademais a bibliografía que aportas é interesantísima, xa comprei un par de libros gracias a ti. Bueno, unha das cousas máis interesantes é que aprendí moito sobre o funcionamento das universidades daquele momento e tamén de institucións como a censura. Cal era o proceso que tiña que pasar un texto en Portugal, que seguramente fora bastante parecido ao do Estado español, para chegar a ser representado, que é outra das cousas que contas no libro? Por cantos pasos tiña que pasar, Cando unha agrupación de teatro quería levar adiante un texto, o primeiro que tiña que facer era mandar o texto á censura. A censura avaliaba o texto e devolvía dicindo sí con cortes e modificacións ou non. Pero non quedaba aí a cousa, porque se ti recibías o aprobado da censura, tiñas que facer o chamado ensaio previo. O chamado ensaio previo é que antes da primeira representación chegaban un par de señores moi educados ao teatro, sentaban na primeira fila, acomodaban ben a pistola, e ian armados, é certo, acomodaban ben a pistola, sentaban na primeira fila e ti tiñas que representar para eles. E que é isto? Que é isto? Isto de aquí é un lápiz de cor azul, marca Bianco, modelo olímpico 291. Este é o famoso,
Vale. É un agasallo que me trouxo, que me fixo moita ilusión, moitas grazas. Podemos recoñecer isto como lápiz de carpinteiro ou calquera persoa que teña visto este tipo de modelos. Eran que se utilizaban as imprentas para non mesturarse con negro, e foi o que heredou e o que utilizou a censura para marcar os textos. Os textos estaban marcados en azul. Curiosamente, indicarei que o modelo polo xeral e que coñecemos todos non é este, é un lápiz que é medio azul, medio vermello. Claro que a censura non quería utilizar a cor vermella, polo tanto, quedaron con modelo que xa é infame, o Bianco 291, e a censura foi coñecida como o lápiz azul. Isto é pasar a censura e pasar o lápiz azul. E nada, despois dese ensaio previo, os grupos recibían o acto e entón podían representar a peza, sabendo que en calquera momento esa peza podería ser parada, porque obviamente, e pasaba aquí tamén, lembrome de Manuel Lorenzo que nos contaba isto, como eles no teatro circo, isto é o circo artesano, no teatro circo, como eles facían as representacións diante da censura sen decorar, sen figurinos, e cando iban vestidos era completamente diferente. Que pasa? Non, é un... vou me sair un momentiño, pero é unha anécdota moi boa. Eles tiñan un espectáculo que facían, entón explicaban, pero que é isto? Non, isto é un mago que vive nun castelo, que non sei que, non sei canto. Era unha reflexión sobre Deus e sobre a religión. Ou que había un momento que aparecía un xigante e un cabezudo, estamos falando de 1900, mellor de 50 anos, igual, e ese xigante tiráballe unha coroa ao cabezudo, e o cabezudo puña a coroa, pero caía porque o cabezudo era tonto. Claro, cando ti explicas eso con unha narrativa, non, é un xogo sobre tal, o público estaba a ver. Claro. E entón, efectivamente, a censura, volvendo un pouco a censura recolle a historia da súa época e que non. E como curiosidades, pois temos os textos de Lamas Carvajal, que a censura tacha completamente toda a folla. Evidentemente, o estudantado e os membros do CITAC podían prever que ese texto igual non ia pasar o lápiz azul, non? Entón, hai outra cosa que contas no libro que a mí me gustou moito, que claro, isto todo grupo de teatro precisa dun público para lograr esa convocatoria. Precisan anuncialo, non? Anuncialo, precisan que a xente saiba que se vai levar a cabo ese espectáculo, pero eles necesitaban facelo dun xeito, bueno, pois peculiar, non? E para iso utilizan un método que ti chamas propaganda de guerrilla. Isto non o poden facer co Castelao, eso é. O Castelao, en súa época, non podían facer propaganda, non podían escondelo porque era o gran espectáculo. Pero co anterior, eles non ofrecían un espectáculo teatral, eles facían unha conferencia de teatro ou facían un ensaio aberto e non cobraban entrada. Como non cobraban entrada, non era un espectáculo. Como non era un espectáculo, non hai que mandar o texto a censura. E despois fixeron unhas cousas impresionantes, moi modernas. Para o espectáculo anterior eran uns colantes pequeninos que puxeron por toda a cidade, que era simplemente o rostro de Bertolt Brecht, os ollos, e ao lado puña Brecht, nada máis. Que é unha cousa como moi de guerrilla, efectivamente, que despois estaba relacionado con todo o que pase na crise académica de 69. Bueno, agora xa nos achegamos a fin, non? Porque estamos de acordo en que non lles vamos a dicir que sucediu durante ese mes, non? Non. Eu estou a non. O que sí que se pode dicer, porque obviamente por aí comezamos, é que o texto nunca se chegou a representar. Esa obra nunca se chegou a representar e por iso estamos aquí, non? Porque sucederon cousas
terriblemente maravillosas ou terriblemente cinematográficas, case, non? Pero sí que me parece interesante recalcar que a ese fracaso, entre aspas, non, desa obra, sumaronse outros fracasos artísticos, non? Fálanos disto, por favor. Cando eu sei deste espectáculo, nas primeiras páxinas, eu afástome un pouco da seriedade nas primeiras páxinas falando de como foi a investigación, máis de carácter irreverente, máis persoal. Todas as persoas que falo dime, isto está perdido. Isto está perdido. Foi unha historia fermosa, foi un traballo artístico maravilloso, pero todo isto está perdido. E eu fui recuperando, pues, primeiro o texto, despois non sei que, non sei tantos, figurinos. Claro, existe a idea do fracaso de Castelao e súa época, que non se levou a cabo. Pero é máis terrible, porque cando non se pode levar a cabo, eles din, vale, pois polo menos imos sacar un disco coas músicas das cancións. E intentan facer un proxecto discográfico coa editora Sonoplay. Que perdón que te interrompa, pero é moi interesante como se compuxeron estas cancións. Porque isto para mí é apaixonante. É dicir, como persoa que se dedica a facer música, como foron compostas os temas do espectáculo me parece incrível, é completamente heterodoxo, porque eu pensaría nun primeiro momento en que a ti se che pasa un libreto, incluso asistes a un ensaio, ves un pouco de que te trata a obra, empapaste do ambiente, un pouco da visión do director ou directora, e a partir de aí vas para a túa casa e co teu instrumento ou co que traballes, pois levas a cabo a composición dos temas, pero moi longe disto, non? Vale, alégrame que me fans esa pregunta, porque así podo falar de Miles Davis. É que hai moitas personaxes secundarias que aparecen no libro que de verdade que parece de broma, así como Buarque, Vinicius de Moraes, Eusebio, Manuel Fraga, non sei se aparecen aí. Manuel Fraga, non, o sea, aparece en calquera sitio, tamén son. Non, pero agora en serio. Xosé Niza acababa de ver un documental sobre Miles Davis, no que Miles Davis falaba de como compuña algunhas pezas, creo que relacionadas co cine. Entón, claro, flipouse. E que facía Xosé Niza? Asistía aos ensaios, sentado atrás de todo, ou diante, coa súa guitarra. E mentres eles ían ensaiando, el, conforme as cousas que ian dando en escena, ia compondo e ia anotando. Entón, claro, é outra maneira de abordar a música e a relación co seu texto, co seu teatro completamente diferente, porque é directa, é vivencial. É completamente orgánica, ademais. É moi orgánica, efectivamente. Claro, igual que a canción é unha molécula, non? De dous átomos, formada por texto e música, pero non é unha suma, non é texto máis música, ou sea, a miña concepción da canción, senón que é unha sinerxía, non? É dicir, para min unha canción non é un pastiche, non é coller un texto musical o resultado desta suma, non ten por que ser necesariamente unha canción, non? Unha canción é unha unidade en si mesma, entón, e é unha sinerxia, non? Entón, é casi sinerxia, é dicir, todo isto, porque non é só non é facer unha banda sonora, é parir, a vez que se está parindo a partir de 142 textos diferentes, textos documentais, a mesmo tempo que se está facendo iso, a mí como persoa que se dedica a música me parece fascinante ter esa oportunidade, non, de parir verdadeiramente en colectivo, pero me parece, o sea, parece dificilísimo ese exercicio, parece dificilísimo, o que convierte en algo moitísimo máis triste que se perderan esas músicas. Efectivamente, porque a editora Sonoplay recibe presións da Embaixada Española, a editora Sonoplay acabanlle de censurar un disco e decide non meterse no proxecto de Castelao e súa época, e unha vez máis esas cousas pérdense para sempre. Bueno, primeiro propoñen que facelo de outro modo, non? Sí, é interesante, porque Niza o que fai, Niza é inteligentísimo, fíjase que estaba moi comprometido. Nós o único que temos dese disco son as cartas que Niza mandou a Sonoplay. E o que dicía Niza é unha descripción das cancións, sin partituras, sin nada. Dura tanto, o texto empeza deste xeito, e aí xa podemos relacionar co texto dramático, e ten uns aires tropicais. E nada máis. Ou esta canción é como as de Brassens.
etcétera, etcétera. E el mesmo dá varias opcións a editora dicíndolle, se non nos permiten isto, facemos isto outro, intentando, bueno, pois, poñer a venda antes que a ferida. Pero non vai adiante nada. A editora bótase atrás e ese proxecto, de novo, perdes. Que se perde, ademais dese disco? E máis adiante, por se fose pouco, anos despois, intentase facer unha versión galega dese texto. E choca coa censura española, nese caso, que tamén a proíbe. Isto é que cada cousa que sai sobre Castelao e a súa época, pois acaba tamén por fracasar. Eu falaba na miña, cando defendín a tese, Miguel Anxo Murado ten un libro que é O Sono da Febre, creo que se titula así, que fala de que a veces hai ideas que percorren as historias. Agora cando me poño estupendito. E a mí dame moita raiva porque esta historia, que é fermosísima, está percorrida por a idea de fracaso. Dadevos conta que son un grupo universitario con un grupo de artistas de grandísima calidade traballando xuntos para sacar un proxecto que ademais é éticamente e formalmente fermoso e que por culpa dos homes grises da censura acaba por non ser levado a cabo. Despois, nada, anos despois o CITAC volve ter problemas, vandaliza a policía os seus arquivos e, por lo tanto, perdese físicamente todo. Os figurinos, perdense os textos, perdense un montón de cousas. Intenta sacar un disco, tampouco vai adiante. Intenta sacar unha versión en galego, tampouco vai adiante. É dicir, con unha das cousas que a mí máis alegría me dá disto é que a xente coñece a historia. De acordo? É como un acto, e desculpad que me poña estupendo, que diría Valle Inclán, é unha restauración, é un acto de xustiza histórica. Esta xente traballou moitísimo, esta xente tiña unha idea fermosísima que facer, tiña un proxecto lindísimo que presentar, e non puido ser, porque molestaba o Estado novo. E que non só despois diso, ou seja, que non só foi iso, e que despois diso cae a desmemoria. E a mí fascíname que non sepamos isto. O seja, que esta historia en concreto non sexa un anecdotario da nosa cultura. Clarísimo, ademais. O seja, os seis poemas de Lorca, é esta cuestión, porque non só é unha historia fermosa, tamén é unha historia artísticamente moi importante. Claro, houve a sorte de que eu callei a miña en Coimbra, un filólogo galego, e foi unha persoa que viu as cousas e, con un montón de golpes de sorte, puiden sacalo adiante. Por lo tanto, sería unha historia de fracasos, e a gran victoria que esteamos aquí, na Asociación Cultural Alexandre Bóveda, falando desta cuestión. Gracias a ti, así que un aplauso para esto. Eu creo que eu se estivera no voso lugar, a min, vamos, aseguroche que se me terían ocorrido xa varias preguntas. Creo que é o momento de que faga desas preguntas que vos suxerisen. Hola, boas tardes. Non sei se Castelao foi a Portugal unha vez, é posible que sí. O sea, deixando a margen a obra de teatro, que é moi importante no futuro facer, non entendo o título de Portugal contra Castelao. Ese é o tema. Vale, en relación á primeira cuestión, teño sorte de que outro día asistí a unha conferencia na que falaban diso. Entón, Castelao, cando estivo emigrado en Badaxoz, foi a Portugal a reunirse con Teixeira, ou con un destes. Ademais, Castelao dicía, cando marchou para a Argentina, nunha das cartas, dicía que ele entendía que non ia volver a pisar xa galego, pero que esperaba velo desde Portugal. O sea, que a idea de Castelao era mellor algún día vivir no norte.
de Portugal. O texto chamase Dictadura Portuguesa contra Castelao, vale? E ven en relación a ese título que sería Castelao e a súa época. O texto original, e isto tamén é interesante de saber, o texto original, o título original non era este. O que pasa é que cando ti escribes un libro, faz unha proposta, e despois hai un montón de persoas que tamén deciden, sexa a editorial, sexa a persoa que deseña as portadas, etc. Entón aí sí que houve unha serie de cambios. Se observas no interior xa pon a Dictadura Portuguesa contra Castelao, de Casa de Coimbra, 1968-1969. A editora considerou así, e aí... Pero, perdón, non é que eu tivese outro título completamente diferente, o meu iba tamén por aí, non? Se non se chamamos Dictadura Portuguesa contra Castelao, contra Salvat, mellor vos non estades a meter. Sí, perdón. No, eu quería dicirle a Antón si era posible que fixera unha coda Pega o micrófono. unha coda do que pasou en Barcelona, que iba a ser na Universidade Central. Desviáronos o 27 de outubro do ano 2017, porque un pouco en relación coa peza está un pouco fadada. Quero que o comentes ti. Pois, hai outra persoa no público que queremos moito, que o poeta Diego Cousiñas, que a primeira vez que eu falei isto en público, que foi en Casa Hamlet, interviu no final e dixo, sí, moi bonito, pero eu estou seguro que todo isto é mentira. Non pode, todas estas cosas que estás contando non poden ser verdade. Pero é que eu o principio que dixen que o principio do meu texto, despois do prólogo que amablemente fixo Alonso Montero, que complementa moi ben o que eu falo, porque Alonso Montero foi amigo de Salvat, entón ele fala de Salvat antes e despois disto que eu conto, na relación de Salvat coa cultura galega. Xa non sei de que estaba... Falache da representación de Barcelona no 2010. Sí. Cando, despois desa parte, eu teño unhas primeiras páxinas nas que de modo máis desenfadado falo de como foi a presentación e comento o de Barcelona, porque xusto resultou, non sei se sabedes que aí hai uns anos houve como un quilombo moi grande en Barcelona por un referéndum. Ben, pois, esa semana defendín a miña tese ali. E lembro a miña outra directora de tese, por exemplo, Elena González, chamándome e dicíndome, tranquilo, Antonio, non é maneira de empezar unha conversa antes de defender a tese. Tranquilo, Antonio, o sitio no que vas defender a tese está ocupado polos estudantes, pero ti tranquilo porque nos deixan entrar. Era de, vale, non sei como pode funcionar, pero nas vosas mans. E 2 días despois, de novo, tranquilo, Antonio, está tranquilo, non é maneira de empezar unha conversación. A policía desaloxou os estudantes, pero a policía non nos deixa entrar. Entón, bueno, foi... E estaba moi relacionado. O que sabemos é que dentro de nada, cando fagan un libro sobre ti, van a decir, no, primeiro a policía atire, despois entraron a desaloxar cando Antonio intentaba facer a tese. Non tiña nada que ver, a policía estaba aí a tope, que dixo no referendo foi, dictadura portuguesa contra Castelao, prohibido. Non, en serio, foi un momento moi surrealista, pero tamén moi bonito. Nos non pudemos, estábamos nunha cidade na que había enfrontamentos entre xente de policía e falando dunha cousa que pasara en 1969, tamén con enfrontamentos entre estudantes e policía. Non foi a única anécdota que me aconteceu, porque tamén, e iso xa o contarei, se queres xa o leredes, que non quero ser aquí pesado, tamén na tese de mestrado, pois tamén aconteceu unha cousa fermosísima na defensa, e tamén moi tocante. É unha historia moi caricata, moi anecdótica no seu desenvolvemento. Hai máis preguntas? Hola, eu quería profundizar na parte máis vivencial, porque coñezo a Antonio de fai 10 anos,
E cando estaba lendo o libro dicía, pero será? Como é posible que nestes 10 anos, coa historia que tiñas na cabeza, toda esta historia interesante que é, o trepidante que é, que a tiveses tan dentro e que cando preguntaba a todo o mundo que tal a tese, unha cousa aburrida, dun catalán, de Portugal, me parece increíble que foses capaz de ter esta historia dentro tantos anos e que non a estiveses contando polas esquinas. Como é posible? Un golpe de efecto para vender hoxe libro. Interésame de verdade saber como foi para ti este proceso de dicir teño unha historia da hostia. Como fago para gardala nunha tese, gardala digamos neste departamento da miña cabeza e non estar todo o rato pensando dele en non obsesionarse e tamén saber se en algún momento convertirse en unha obsesión. Vale, ante a pregunta, Antoine, cal é o teu segredo? A resposta é moi clara. Preguiza. Non, claro, eu cando acabei a tese, fixen a tese de mestrado, fixen a tese de doutoramento sobre o tema, e despois pasou a vida por río. De acordo, entrei nun precariado, traballei nun call center, traballando no call center fixen a tese, pois estou bastante orgulloso, porque tiña que traballar nas pausas para café. Despois preparei un proceso positivo, saquei unhas oposicións, tive un fillo, estas cousas que non levan moito a divulgación histórica. Moitísima preguiza, son unha persoa especialmente preguizosa, que xa me coñecedes. Entón, era como esa idea de... Non era unha obsesión, sí que había un rollo de xa verás como chega calquera e fai un libro disto e queda con cara de tonto, pero ao mesmo tempo non, porque como a miña historia tócame moito, eu de verdade que parece estúpido porque me emociona moito con ele, cando falo con eles emocioname moito porque me sinto moi próximo a eles, por ter compartido ainda que sexa ao longo con ese hiato de tempo esa cuestión. Pero era de, bueno, pues, se alguén saca a historia, pues, benvido, porque o importante é que saia. O que pasa que hai un par de anos coincidí con Alonso Montero en Coimbra, porque recuperaron esta historia no maravilloso festival de teatro que se fai bianualmente en Coimbra, que é o maior festival de teatro galego que se fai no mundo, o de Coimbra, e ali fixeron unha exposición sobre a época e falaron sobre o Castelo e a súa época. E entón Alonso Montero antes preguntou-me que vas sacar libro? E digo, non vou sacar libro, ahora xa estou outras cousas, estou traballando, non estou feito, e encirroume. De acordo, e dixo, bueno, ti canto tardarías en sacar o libro? 3 anos. Xa me fixo ver que 3 anos era moito, que era o libro que quería ver, e foi por o seu... Primeiro porque me aguillou para facelo, e despois porque esa sesión foi tan bonita, con integrantes societarios da época, falando que era de, sí, temos que facelo. E entón, pues, nas madrugadas, cando non estaba dormindo, e porque teño o apoio de unha compañera maravillosa, fui escribindo o libro, e en 3 meses quedou feito. Podría ter sido antes? Confirmo que sí. Se non fose tan feito. Citando Luis Pereiro, os que levamos a marca dos a pouco vamos arriba. Creo que non era Luis Pereiro, que era alguén sobre. Non sei, non sei que buscar iso. Fiamo? A rapaza dos senseis. Mariana. Perdón. Hola. Bueno, pregunta barra petición. Cando vas organizar a xente para que represente esta obra de teatro? Vale, pois eu, perdón, saio ca idea de teño que comprar o libro, que xa me dixo es que teño que comprar, e ademais quero ver esa obra de teatro xa. Ademais, acabas de facer a pregunta que eu faría. Que quero facer xa, quero ver xa esa obra. Pois mirade, sinceramente, a obra tal como está pensada para 1969 non sei se sería sensato, porque o mundo agora é outro, vale? É unha obra moi militante, pero
temos a sorte de que o CITAC hai un par de anos ou hai un ano fixo un espectáculo sobre Castelao a época que chamou Proxecto 8868, que tamén foi moi emotivo para mí cando puiden ver, vino en vídeo, foi moi emotivo para mí cando puiden ver porque eles tomaron como base de texto dramático a miña tese. Entón, era a miña tese, o director era Se Paredes, actor portugués, director portugués afincado na Galiza desde hai moito tempo, unha persoa brillante e inteligentísima, pero que sobordou o que era a miña tese. Por exemplo, o espectáculo comezaba co vídeo do terror de Castelao, e era un espectáculo que estaba falando dunha serie de cousas que despois iba ao Brasil, etc., que recollía o espírito do que quixeron facer eles contando a historia do que quixeron facer eles. Eu, se alguén tivese talento e ganas de facelo, o que recomendaría era iso, non facer a peza en sí, porque podría ser unha cousa moi de modé para os días de hoxe, pero sí a historia. A historia debería ser contada. O sea, Manuel Rivas, Ola, eu ainda non lín o libro, só lín a intro, é dicir, a historia de como se elaborou a tese. Entón, creo que podrían facerse dúas películas ou tres. Unha contando a historia de como se... O que ti propoñas agora como obra de teatro, na miña cabeza era unha película. E unha segunda película ou terceira película que sería a elaboración da tese. É dicir, é unha película super comercial. Eu non sei por que é super narrador, pero eu estaba lendo esa intro que realmente moi breve, decía, aquí está a sinopse dunha película, isto é espectacular. E aparte era todo un name dropping aí, todos os nomes van caendo, nome tras nome, a anécdota da lectura da tese, da directora da tese tamén boísima, eso colle un director destes americanos, xente chorando e tal, espectacular. O sea, mira, isto é super comercial, como alguén non colle esta idea porque se forra, vamos, con isto. Algún productor audiovisual na sala? Rico, por favor. Sí, a verdade é que aparte creo, desculpábame, pero creo que empeza así o libro, exactamente. A veces é moi complicado saber como empezar, e isto é o primeiro texto que eu falo. Eu non teño unha balaxe detrás como... Eu non son historiador, ademais, eu son filósofo, pero a primeira liña que eu escribo sobre esta historia é: ás veces os tesouros poden estar agochados en calquera parte, case provoca arrepíos pensar na nosa capacidade para non estarmos atentos. É un montón de casualidades, sen querer destripar moito toda esta historia. Nós estamos aquí hoxe falando disto porque nunha festa un amigo decidiu cachotearse de mí, vale? E era un aniversario do CITAC e eu estaba ali con eles e eu mirei, vi o nome de Salvat. O nome de Salvat fixo presentar a Álvaro Conqueiro. Salvat dirixiu o señor Don Hamlet, empecé a darlle esa lata coas minhas tonterías e para vacilarme, dixo: Ricard Salvat, coñezo eu. Sí, mira, aí está. Automáticamente eu vou falar con Ricard Salvat sen pensar que obviamente por idade ese señor non podía ser Ricard Salvat, e ese señor era Joao Viegas. E Joao Viegas é unha personaxe que dá para varias novelas. E Joao Viegas cólleme por banda, empeza a soltar blan, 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 blan. E pregúntolle: o señor é Ricard Salvat? Non sei por que lle preguntei en portugués, é ridículo Ricard Salvat, claro. E ele respondeu: eu non sou Ricard Salvat, eu sou un grande amigo de Ricard Salvat, porque Viegas é así de teatral. E a partir de aí, colleme por banda, estive 2 horas, en teoría, para os meus amigos, rompéndome a cabeza, fillo de pringado Antonio, pero a min abríndome os ollos, porque falaba de Castelao, falaba de Seoane, era de un momentinho que me estás contando. Se non fose por iso, por eu ter amizades pouco recomendables, algunhas delas presentes hoxe aquí, se non fose por iso, non estábamos aquí. E a partir de aí, todo, porque as casualidades foron increíbles. Eu, de novo, había que facer unha advertencia. Eu xuro que no que respecta a miña historia, todo é verdade. Non, por moi caricato que parezca, non ando mentindo.
pero outra pregunta aquí. Sí, o micrófono, por favor. Gracias. Boa tarde. Gracias pola exposición. Se cadra eu non percibiu ben todo o que tiña que ter percibido, pero chama a atención que si isto foi como a parte central dun acto que de alguna maneira conmemoraba a cultura ibérica da que ti falabas, sorprende que se escollera un autor galego, algo galego, tendo en conta o que é a lusofonía, tendo en conta o momento que pasaba a Galiza no ano 69. Se cadra xo deixeches, non é tan raro, porque para Salvat, que é catalán, e que admira a figura de Castelao, Castelao é unha ponte obvia entre o que ele quere facer, que é falar de Cataluña, falar de cultura galega, falar de cultura portuguesa, falar de cultura castelá. E entón Castelao é a ponte perfecta para facer iso. Ademais, Salvat non era Pablo, Salvat está traballando con estes rapaces aquí, pero eu supoño que é obvio que ele está dicindo, vale, se este espectáculo funciona, eu cando volvo a Cataluña monto o espectáculo en catalán, en castelán, etc. etc. E non é tan raro, porque claro, a pesar de que somos aínda en parte irmáns de costas, non? Sí que é moi fácil que a pouco que vexas descubras que hai unha conexión común. Xosé Niza dicíame, nós tiñamos algún problema para corregir os textos, para traducir os textos, excepto os galegos que eran de grasa, non? Eles collíamos estes galegos, sí, isto está perfecto, así meteron a pata como meteron algunhas cousas, pero entón a figura de Castelao non é tan ilóxico, porque permite unha ponte entre esas dúas culturas, non só lingüísticas, sino tamén etnolóxica, etc. E despois xa engancha o traballo que tiña feito sobre Cataluña, España, etc. E xuta todo. Non sei se agora Ben, non sei se hai alguma pregunta máis importante. Bien e mal. Eu observo que o que se di do público da Alexandre Bóveda é certo. Que se fala de un público inteligente atento. Hai alguma pregunta máis? Non. Bueno, pois eu pola miña parte, o Dani o disti, eu digo, non, por favor, que ti, seguro. Nada, eu pola miña parte recalcar que o libro é, ademais de tremendamente rigoroso, tremendamente ameno, de verdade, que aprendí moitísimo lendo sobre moitas cousas que van máis alá de Salvat, de Brecht e de Castelao, que moitísimas grazas por achegarnos aos ignorantes en teatro e en tantas outras cousas. Un texto que nos fai aprender moitísimo dunha arte, desgraciadamente, incluso para as persoas que amamos a literatura, un pouco esquecida, que estamos esperando as películas. Un aplauso, por favor.